É o mesmo estar traballando que estar a traballar? Pois mira, é o mesmiño. Estas dúas perífrases verbais significan o mesmo. Unha non é máis galega que a outra, así que podes dicir a vontade estou estudando ou estou a estudar. O mesmo sucede con andar. Éche o mesmiño preguntar que andas facendo que andas a facer. Agora atende a este apuntamento lusófono. En portugués sucede o mesmo que en galego. Son válidas as dúas fórmulas, pero en Portugal dice máis estou a cantar e no Brasil estou cantando. En galego podes elixir a perífrase que queiras, porque as dúas se empregan máis ou menos por igual. Pero ollo, porque estar a máis infinitivo pode significar estar a piques de. Estaba a morrer cando lle deron a noticia. Nese caso é o mesmo que estar para máis infinitivo. Está para saír o último modelo desa consola. Dígocho eu.